Estivemos agardando un pouquiño porque tal como está o tempo hai xente que para acceder a Pontevedra pois tarda un pouco máis, entón para poder esperamos un pouquiño, vale? Pasenta, a pesar de que non me gusta nada porque eu creo que non se pode premiar as persoas impuntuais, senón as que veñen agora que comeza o acto, vale? Pero bueno, moitas grazas pola vosa paciencia. Quero dar as grazas tanto ás persoas que nos seguides a través das tecnoloxías por streaming como aquelas que os estades aquí. Neste lugar de memoria e resistencia. Para nós, lembrar é un modo de resistir, de negarnos a aceptar tanto o silencio imposto como o relato tramposo transmitido pola dictadura e mantido con total impunidade ata os nosos días. Unha imposición que foi especialmente gravosa para as mulleres, desaparecidas ata na recuperación do relato. Fálase menos delas que das víctimas masculinas, e o silencio é especialmente denso cando se trata de abordar a represión sexista, a que perseguiu a todas as que se negaron a adaptarse ao limitador modelo de nai e esposa exposto pola dictadura. A maioría das mulleres eran para o réxime individuas de dudosa moral, como se recolle nas misóxinas sentencias franquistas. É por iso que escollemos este nome para as xornadas. Pero a represión sexista foi moito máis alá da rapa ou mesmo da violación das rojas. Adotou distintas formas e prolongouse no tempo e afectou a todas as mulleres por o mero feito de selo. Con actos como de hoxe, pretendemos liberar as seguintes xeracións do peso dese silencio e ofrecerles a posibilidade de coñecer unha visión máis obxectiva da historia e, polo tanto, moito máis xusta. Cremos que é a nosa obriga, que é obriga de todas as administracións traballar arreo para acabar coa impunidade dos que mataron, espoliaron, raparon, violaron, afastaron as mulleras da súa descendencia e converteron o noso país nun cárcere para as nosas avoas. Hoxe poñemos o foco sobre elas porque ese foi o noso compromiso, o compromiso do Departamento de Memoria Histórica da Deputación de Pontevedra desde o primeiro momento. Facer memoria con perspectiva de xénero. Creo sinceramente que o estamos cumprindo en cada publicación e en cada actividade, pero quixemos ir máis alá e abordar en profundidade nunha xornada tan completa como a de hoxe as formas máis incómodas da represión padecida polas galegas, precisamente porque durante anos se empeñaron en que non as lembráramos. Nestas xornadas falaremos de todas as formas en que a sexualidade feminina foi coartada, de como a sección feminina e igrexa quixeron impor a súa moralidade ata no espacio máis íntimo, de como se castigou as mozas que non seguiron as súas normas con actos tan humillantes como a rapa ou a través de institucións tan cruéis como o patronato, porén tan pouco coñecido. Tamén da invisibilización e persecución a que foron sometidas as mulleres que amaban a outras mulleres, e, sobre todo, de como ese lastre da sexualidade imposta transmitiuse de xeración en xeración, chegando ata os nosos días. Farémolo con algunhas das principales investigadoras do país e do Estado. Todas elas, por certo, mulleres. Porque a realidade é que, salvo honrosas excepcións, son mayoritariamente as mulleres as que traballábamos, e permitídeme que me inclúa, na recuperación da memoria doutras mulleres. Quero rematar dándolle as grazas a todas elas, María Victoria, a Jun, a Enriqueta, a Soledad, a Maite, a Nanina e a Lola, pola súa boa disposición, por estar hoxe aquí transmitíndonos o resultado do seu traballo, pero, sobre todo, polos anos que levan entregadas á recuperación do que non pode ficar agochado. Quero tamén darlle as grazas á concelleira Carmen Fouces polo seu compromiso co feminismo e a memoria, que volve a pensar hoxe aquí
e que estou certa que é un compromiso de todo o goberno desta cidade. Moitas grazas. Acepto o tirón de orellas, ben merecido, polo tanto, retraseime e necesito que pedir desculpas. A verdade é que a min sempre me sorprende cando vexo, sobre todo, os programas de memoria, non? De memoria histórica. Parece que levamos moito tempo, polo menos eu teño esa sensación, aquí en Pontevedra levamos xa moitos anos facendo un traballo de recuperación da memoria, sobre todo da memoria das mulleres, co programa do Griso Violeta, e sempre hai algo que traer, sempre hai algo que investigar, sempre hai unha temática que aínda non se tocou, ou polo menos que non se tocou polo miúdo. E francamente, ás veces cando chegas a estas xornadas, compras os últimos libros, as últimas publicacións, accedes ás últimas investigacións, pensas que, bueno, estamos xa casi como chegando ao final de todo un proceso de investigación. Pois non, sempre vai quedando máis e máis e máis que mirar. A verdade é que a programación destas xornadas a mí me parecen absolutamente espectaculares e imprescindibles. Agardo que, bueno, que se recollan todas as conclusións, que queden gravadas as ponencias, porque isto vai dar moito, moito de sí para poder falar e para seguir iniciar un traballo como que se pode facer a través destas xornadas. As mulleres, ademais, tal como é o subtítulo, a sexualidade feminina, outra víctima da represión franquista, as mulleres foron as perdedoras entre os perdedores. Analizamos todo o tema da represión, pero dentro de todo o tema da represión hai un grupo, un subgrupo que aínda perde máis que todos os demais. E de aí vimos nos estamos hoxe aquí, traballando desde o feminismo e traballando desde a recuperación da memoria das mulleres con toda esta bagaxe, con toda esta mochila. E temos que coñecela moi ben para despois entender determinadas cousas que acontecen hoxe que a veces nos parecen un pouco insólitas e incluso nos pretenden convencer que as cousas que non son como antes, efectivamente, formalmente, podemos decir que as cousas non son como antes, pero todas sabemos e todos sabemos que a nada que rasquemos nos vamos a topar con circunstancias a veces dun paralelismo absolutamente inexplicable e intolerable. Eu non quero entretervos moito máis, non quero darlle moitas voltas porque como me retrasei, por a miña culpa se retrasou o acto e ademais creo que aquí o que vimos é a escoitar as especialistas, a ver o que nos aportan e a aprender, abrir todos os sentidos para intentar recoller toda esa información, simplemente remataría agradecendo a todo o equipo da Deputación que está facendo este traballo ímprobo de seguir poñendo a memoria na axenda política, na axenda social, na axenda cultural e na memoria dos que estamos agora para que a poidamos seguir transmitindo. Ademais con unhas programacións como estas e con uns actos como estes. Polo tanto, moitísimas grazas polo traballo que estades a facer. É un luxo, un absoluto luxo, e agora toca sentarse e aprender e escoitar. Moitísimas grazas.